¿Qué tal, señoras e señores? Son as 6:30, cociña en directo na Televisión de Galicia, no Voltas co Prato. Só hai unha cousa mellor que ver a Marcial sen camisa, é ver cociña aquí no Voltas co Prato. Tedes as receitas vos na casa, mandades as receitas todos os días, pero os cociñeiros xa son cousa nosa. Que pasen, por favor. Xulio e Merche, un aplauso para eles. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien. Estades impactados despois de ver a Marcial sin camisa. Estades impactados, eh? Como estades? Claro, impactados, a ver. E ti? Eu mirei para outro lado. Bueno, onte foi un día bastante movidillo cas lentellas, un día interesante, pero imos ver que é o que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae Isa, da Estrada. Hola, chamo Isabel e son de Vinseiro. E hoxe traigo-vos a receta da tarta zanoria. Trituramos a zanoria cos huevos, o aceite e o yogur. Despois añadímoslle a fariña, o azúcar e o levedo. Bótase nun molde e métese no forno a 170 grados sobre 40-50 minutos. E espero que vos guste tanto como gusta na miña casa. Zanoria, zanoria, zanoria maravillosa. Mirad, mirad, mirad. Boa, esto está... Se limpou, eh? Que cor, eh? Que cor. Que aspecto. Que corpo se che vai poñer. Boa, mellor que o de Marcial. Esto, sabes que din... A mí sempre me dixeron que son boas para a vista. É verdad ou non? Debe ser. Comes moitas? Moitísimas. Tens boa vista? Bueno, malísima. Ela propón facer unha torta de cenorias, pero que ides facer vos? A ver, Merche. Eu tamén vou a facer unha torta de cenorias e vou a poñer unha salsiña de queixo. Moi ben. Rico, riquísimo. E Xulio, dame idea, dame idea... De que vai facer o que lle dé a gana. De que non vai facer nada igual a Isa. Eu vou facer algo con cenorias tamén, que van ser unhas croquetas doces. Que as vou rebozar en vez de en pan, en cereales de desayuno. Galicia, Galicia, de verdad, eu sei que vos cae ben. Eu sei que vos cae ben, sei que é vos rapaz, pero outra polémica. Vamos ter que discutir outra vez cos do Galicia por diante. Vamos ter que discutir con Marcos Pereira. A eses quitarnos ya as ganas de discutir. Croquetas doces, que é iso? Unhas croquetas doces. En vez de salgadas, doces. Xa verás que che van a gustar. Tipo, teu me quedo con Merche. Machucando ainda non. Veña, vaime contando. Vou facer un biscoito. Entón, o primeiro, os ingredientes secos os imos tamizar neste bol. Por aquí temos 250 gramos de fariña. Tamizamos por si hai algún graniño así máis gordo. Moi sinxelo, moi bonito. Mira aí, a peneirar. Peneirar, peneirar. Viñen má rima e collín un cacho moi grande. Ahora hai que comer a enteira. E ahora é para masticarlo. Estou sufrindo, pero xa está. Entón, tamízalo para que non haxa... Claro, se hai algún grumiño ou así, peneiramos mellor. Peneiralo en toda a vida. Ah, vale, e desfaise. Vale, vale, vale. Mira, fíxate. Ves, esas boliñas así, facemoslle co dedo. Que boa. Algo sempre hai, cañón. Vale, entón iso é para que non queden eses grumiños, non? Pois non o utilizamos. Maravilloso, maravilloso. Van aí. Vas usar esta cenoura? No. Ah, vale. Xa teño, mira, as que vou empregar xa teño reladas. 250 gramos de fariña e sobre medio de levedo. Sobre e medio de levedo. Vale. A ver, ahora adivina. Isto é canela. Moi ben. Home, se me encanta. Un pouquinho de canela. Non sei se o dixen xa no programa, pero sabes que unha das cousas maravillosas que me descubriu a miña moza, sabes que é? Que? Botarlle canela ou café. Un pouquinho de canela. Oh, iso é maravilla. Un pouciño de canela. Isto que é? É iso que é coñecido, verdad? Sí. É moi coñecido. Dios. Que me boto todo por riba. Ai, cheira moi ben, que é? Noz moscada. Ah, claro. O que se lle botas croquetas. Vale, vale, vale. Vai en gustos. Aquí os aromáticos xa sabes que vai en gustos. Ai, a min aromatízame, que a min gustame todo aromatizado. A min cárgalle o aromático sin problema ninguno. Un chisquiño de sal, pequeniño. Pequeno. E listo. Temos os aromáticos por aquí. E agora vamos a empregar neste outro bol os ovos. Bueno, fixadevos a cantidade de ingredientes que trouxe hoxe Merche, eh? Oxe, sí, porque vai a ter moitos sabores. Moitos sabores. E vai estar moi rico. Vai ser unha explosión, vai ser un orgasmo culinario. Pretendemos, pretendemos. Vale, perfecto, encántame. Encántame que seixe un orgasmo culinario. Moi ben. Vou a botar 5 ovos. 5 para a fariña e todo, o sea, a relación do tamaño vas facer ti. Vale. Moi ben.
5 ovos e 250 gramos de azúcar moreno, que é ese azúcar que está aí. Temoslle que contar a xente da casa que temos redes sociais, que podedes ver as nosas receitas nas redes sociais. Temos o noso Instagram, o noso Facebook. Entrade, comentade as receitas, e senón, chamade o teléfono do programa, por favor. Queremos saber para que utilizades vos as cenores, para que as utilizades xente da casa. Eu creo que para facer ensaladas, non? Tamén. Sabes o que está moi rico? As cremiñas, agora non? As cremas de cenoria. Crema de cenoria, está maravilloso. Pois chamade o teléfono do programa e recordade que, como todos os días, estamos repartindo cartos, 50 euros dunha vez e 50 doutra. 664-483-419. Aí está o teléfono do A Voltas co Prato. Veña. A batir 5 ovos con 250 gramos de azúcar. Que colla un poquinho de volumen. Vale. Hai que dar. Hai que dar. Mira que estuve empregando manual, non truxen o eléctrico. Home, é que se non farme ruido sempre. É que sempre faz así. 5 ovos batidos a man, así. Torta de cenoria por este lado, por esta banda. E pola outra ven a inspiración divina de Silleda. A ver que é o que nos trae Xulio. Pam, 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 pam. A inspiración divina. A ver, Xulio, amante da polémica. Eu vou facer unha bexamel 12, como che dixen. Entón, o primeiro que fixen, teño unhas cenorias cocidas. Ermagueinas cun tenedor. As cenorias xa as tiñas... Xa están cocidas. Vale, cocidas previamente. Non me digas que é manteiga. Pois sí. É manteiga? Como se o peche? Home, porque é moi fácil que ti utilices manteiga. É que é un postre, repito, xo de sempre. Non, non, non. Bueno, entón, mira, iso é uns 50 gramos de manteiga, vale? E aquí teño uns 200 gramos de cenorias. Vale. Vale, entón, agora vou coller 2 cucharadas de... Isto vai se queimar. Non se queima tal. Vale. Apartámolo para que non se queime. Vale. 2 cucharadas de fariña e 2 de azúcar, vale? Xenerosas, polo que vexo. Xenerosas. Sen problema. O que se dixo a peras, vale? Para que se antes. Ten que ser 12. Podemos decir que é azúcar estilo merch. Azúcar estilo merch. Manteiga estilo Julio. Azúcar estilo merch. Vale, entón aquí o que fago é misturar todo para que a cenorias empape desto, desta fariña, deste azúcar, e vámoslo misturar aquí. Ai, mima, Kiko Novoa, cando vexe isto? Kiko Novoa... Igual non veo xa. Non sei que dirá Kiko Novoa cando vexe isto, pero quero saber que é o que día convidada do día de hoxe. Así que pase, por favor, ao plató do A Voltas co Prato, Isa da Estrada. Un aplauso para ela. Hola. Hola, Isa, que tal? Como estás? Benvida. Benvida. A ver, Isa, vamos xunta a Xulio, porque... Mellor miro a ti. Mira, Isa. Xa estou vendo, xa. Mira, Isa, vou facer unha especie de bexamel 12 ca cenoria. Cenoria tiña cocida, ermagueina, mestureina con un pouco de farinha e un pouco de azúcar. E aquí teño manteiga. E agora vou refogar todo. Moi ben. E vou ir engadindo pouco a pouco leite hasta que teña unha textura de bexamel. Moi ben, a mantequilla que me gusta a ti, eh? Vente, vente, apéjate para adiante. Non, non, pero non fai falta vir tan adiante que xa vai, eh? Non, pero é polas cámaras, só é para que te vexen na casa. Claro, claro. Non, pero vexeme ben, eh? A ver, Isa. Ves, ahora tens que deixar que asorra toda a manteiga. Ui, que polo momento vai moi ben. Vai ben? Claro, é que ele é de Silleda, ti da Estrada, bueno. Hombre, vexiños. Somos de cerca, sí. Bastante preto, non? Sí, sí. Vai con ventaxe ou non? No, eu sinto moito, vou votar o que máis me gusta. Así me gusta, eu que me guste. Moi ben, moi ben, como debe ser, como debe ser. Pero de primeiras así, pinta ben ou mala cousa? Pinta ben, mas hai que probar de todo. Claro. Iso é verdad. Na vida hai que probar de todo. Se nunca se probou... Sí. E agora vou botando leite, poquinho a pouco. Leite enteiro. Moi ben. Xa teño que probar eu. Leite enteiro 100% galego, sempre o dicimos. Vou dando, por suposto. Ten que ser. Vou dando así para que vai absorbendo. Non fai falta nin varilla, con a espátula. Xa vai collendo. Bueno, alucino, eh? Hasta que teñamos a textura que non sexa máis cómoda para facer despois as... E colle a cor da cenoria ou... Claro, porque é todo cenoria. Claro, claro. Claro, ti pensa que eran 50 gramos de manteiga para 200 de cenoria. Xa. Entón... Azúcar 2 culleradas, fariña 2 culleradas... Sí, pero refírome que colles a cor o leite tamén. Claro, sí. Moi ben. Moi ben, xa o pouquinho. Ao final vai saber cociñar e todo, rapaz. Ah, eu creo que sí, que me dera a mín cociñar como ele. A mín tamén, pero non lle dixo que se non vens arriba. Bueno, pero hai que dicir yo as cousas. Cando están ben feitas, hai que dicir. Pero si leva unha semana insoportable que estuvo de aniversario a todo o mundo dicindo que está guapísimo. Felicidades. Gracias, moitas gracias. Canto leite lle tens que botar? Hasta que non sexa máis cómodo para traballar. Eso vai para gusto. Se te gustan máis cremosinhas, despois van dar máis problemas para traballalas. Pero eu vou dar un punto intermedio. Pois aproximadamente o que levamos, aquí había medio litro, pois unhos outros 200 de leite. Vale, pois veña.
remexe, remexe, Isa, ti máis eu vamos ver a merche. A merche. Viaxamos pola Penova Morraso. Ela está facendo unha torta de cenoria porque dixo, vou ser guiadiña. Claro, como vou facer o que me mandan. Claro. Claro. É que, a ver, como temos, vamos? Batidos os ovos, os 5 ovos, cos 250 gramos de azúcar. De azúcar moreno. E agora imos botarlle un pouquiño de zumo de laranxa. Encántame, que buena. É que a mí encántame o zumo de laranxa. Ah. Gusta a laranxa como aromático, sí, así. Sí. Leva canela, leva noz moscada e agora un pouquiño de laranxa. Ten que estar buenísima. Esta ten un montón de zume, o sea que con media, ten media laranxa... Ten moitísimo zume, Suficiente. Sí, sí. É así. A mí encántame ter pola mañá zume de laranxa para almorzar. Ah, iso é bo. Porque... Din que é saludable. Din que é moi bo, sí. Agora, como xa temos peneirado a fariña, co lévedo, co chisquiño de azúcar e os aromáticos... Añadindo pouco e pouco. Levaba sobre medio de lévedo, dixeches? Sí, sobre medio vayas... de lévedo, a fariña canto era? 250 de fariña. Moi ben, despois botamos un pouco de aromáticos, noz moscada e máis canela, e iso xa... Para derreterte, aí, para derreterte na torta. Ten que estar buenísima, eh? Verdad, Isa? A ver, se gusta, se está polo menos como a túa. Isa, bueno, polo menos. A miña, pues, igual está mellor, pero a miña na casa gusta moito. Gusta na casa? Sí, sí, sí. Bueno, pois despois valo probar, Isa, de momento tens que ir á zona de sufridores. Pues, tens que sentar. Un aplauso para Isa da Estrada, que está connosco na Voltas co Prato. Ai, que maravilla, cando temos así a xente que nos ven traer as receitas da casa, pero xa... Chamade. Chamade ao programa. Así me gusta. Sí. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. A ver, con quen falamos? Con Noelia. De onde? De Arzúa. Como que de Arzúa? De Arzúa, sí. Tocalle túa. Bueno, que me dís? De que parroquia és? De Brandeso. Bueno, Brandeso, maravilloso. Que ben. Maravilloso. Vale, pois pues, o primeiro que chete... Antes de que digas nada, xa tes a obrigación moral de vir ao programa dun arzúan. Mañá estaré aí contigo. Que? Que? Mañá estaré aí contigo. De verdad? Sí. De verdad? De verdad. Noelia, Noelia, acabasme de facer o arzúa máis feliz do mundo. Bueno, pois pues eu tamén contenta. Bueno, pois pues nada, vale. Non me digas, non me digas que vas traer para cociñar, é que eso sí que non o quero saber. A ver, Noelia, que che parece a receita que está facendo Merche? A verdad é que ten unha pintaza. Sí? Ten un cachiño para mañán. Eso espero. Oi, cas sortas que temos... Eu non sei se tes horta na casa, en Brandeso, pero cas sortas que temos aí, cenores danse. Ui. As zanahorias sí, de maravilla. Outras cousas non moito, pero as zanahorias sí se dan. Claro. Escoita, canta leva cenoria, Merche? 5 cenorias, así como 500 gramos de cenorias. Carai, o sea, unha tarta de cenoria con cenoria. Home, claro, senón non se chamaría tarta de cenorias. Ten razón, ten razón. Ti quen crees que vai gañar dos dous, Noelia? Hombre, pois non as seis, son platos distintos, pero bueno, eu decántome polo de Merche, porque son unha torpeña. Oh, é que en Arzúa somos moi doces, ves, Merche? Moi, exactamente. Ves, ves, Merche? Moi arpeiros. Se lle podes jardar un sitio nas praias de Cangas a Noelia, eh? Mañá ten un cacho seguro, xa. Bueno. Bueno, un bico gigantesco, vémonos mañá, vale? Vale, moitas un bico gracias, enorme. Hasta mañá. Chao. Para ti, e para Arzúa e para Brandeso entero, un bico enorme. Adiós. A ver, Merche, encanta, para Arzúa, viva Arzúa, por siempre. A ver, Merche, que queres facer? Abre o forno aí. Veña, vamos ao forno. Vamos alá. Biscoito preparado para meter. Canto tempo? 40-45 minutinhos a 180 graus. 40-45 minutinhos a 180 graus. Quero o son do pavo. Aí está. 40-45 minutos, 180 graus. O son do pavo, teremos que abrir iso. Vamos xunta, Xulio. Hola, Xulio. Hola. Ves que en Arzúa non che queremos moi ben? No, xa vos vexo, xa. No. Pero bueno, non te preocupes, xa moi bo fío sabes dar o pregunto. Vou deixar de gastar queixo, eu. Si non utilizas queixo de Arzúa. Mira, mira como quedou a... Ah. A miña bexamel, ves? A ver. A textura non manchará. E podes tocar, non queima. Sí. Non queima, non queima. A ver. Mira que color. A ver se podemos ver. Ves que color? Fixádevos, na casa. Entón, o que vou facer para acompañar despois as miñas croquetas, vou facer unha mousse de queixo fresco super sinxela con tres ingredientes. Vale, vale, vale. Vale? Mousse de queixo fresco sinxela con tres ingredientes. Con tres ingredientes. Para acompañar isto. Nata líquida. Vale. Azúcar en pó. Esto vou no semimontar. Esto vai... O, a cantidade de azúcar vai según gustos. Más doces che gusta moi doce. Menos doces che gusta menos. E ti hoxe estás doce ou estás amargo? Eu estou sempre doce, cañetas. Sempre? Sí. Bueno, a ver. Sí. Sí, sí. Ti ben o sabes. Non sei que dixaxe porque estaba atendendo a directora. Que ti ben o sabes. Que eres doce. Sí. Eres super doce, de verdad. A ver, mira, isto temos que meter na neveira en algún momento.
Sí, podes meter na neveira ou pode quedar a temperatura ambiente. Queres que mete na neveira? Se fala o favor. Digo, porque vai enfriando, sabes? Así tamén. Claro, así tamén faz algo. A neveira da Maxia, veña, mete na neveira. Di a directora que temos presa. Vale. Que metes na neveira e que cale. Foi o que me dixo directamente, eh? Ala, pa neveira. Vale. Bueno, tedes un lío tremendo, non, tío? Non sei que fai aquí esta señora. Tío, non, cada un ao seu. Pois mire, mentras tanto, mentras este rematan, Galicia, consumimos, gústanos a cenoria ou non nos gusta? Pois pa todo, pa ensaladilla, pa facer guisos, a sopa. Non sei, unha menestra de verduras. Croquetas. Me parece moi raro. Pastel de zanahoria, nada. Eu fago, sí. Agora, o dulce a miña dá, hai que escapar dele. A mí me gusta, pero yo que... Me encanta. Moita vitamina, vitamina C, non? Hai bizcocho de zanahoria. Mi suegra se lo hace a mi familia. Moi suave, un bizcoito suave. Que lleva huevos, harina e ralladura de zanahoria. Eu sí que a teño comido, pero non feita por min, eh? Non me sales moi ben. Yo é algo moi casero, eh? Sé que é naranjita e por dentro tiene queso crema. Sí. E tamén podes lle botar frutas picadas. Ah, mi perdición. E tiene ese toque de zanahoria. Sí, un complemento máis. A cenoria, eh? Somos moi de cenoria en Galicia. Sal nos cenoria, pegámoslle unha patada e salen cenorias. Eu quero ver a mus de cenoria que fixo Xulio. Xulio. No, estou facendo unhas croquetas de zanoria. Este é unha mus de queixo. Pero xa unha mus, perdón. Unha mus de queixo, que xa está. Perdón, confundime eu. E agora vamos mirar a ver se o feito de meter tíes unha nevera sirveu para algo, a ver se enfriou. Pois algo traballaría, a ver. A ver. Pois mira, enfriou. Mira, fría xa está. Fría está. Enfriou. Fría está. Canto, se fose tempo de verdade, se non estivéssemos na televisión... Nada, un par de horiñas, esa cantidad, que pouquinha cantidad... Esta cantidad. Debería estar lista. Señoras e señores da casa, fixádevos esta bechamel. Bechamel de cenoria, son cousas que fai Xulio, pero son cousas que... xa ule ben, eh? Hombre, claro. La duda me ofende, cañotas. Vale. Mira, vamos a ver. Para. Non, que te vexo moi lanzado, para. Temos por un lado a bechamel. A bechamel. Por outro lado temos o rebozado. Isto todo é para facer... O rebozado. De que? Das croquetas. De que son as croquetas? De cenoria. Pois pregunta de concurso, de que son as croquetas de Xulio? De cenoria. Por 50 euros en xogo, para a primeira persoa que chame desde a casa, os do público non valen, 50 euros en xogo. A resposta? Cenoria. Moi ben. Vale, seguimos, agora podes explicar. Entón, mira, eu mancho un poquinho as mans... Ah, para rebozar, vale. Con farinha, para que non se pegue... demasiado almohado, vale. E facemos a forma dunha pelotinha e vai pa a fariña. Xa está. No, bueno. Pelota fariña. Entón, a fariña, o sea, a pelota na fariña, quitámoslle o exceso de fariña e iría... O ovo. El no ovo o... Por cereales. Por cereais, pero eu estaba pensando eu, claro. Estaba pensando eu, Xulio... Que é mellor encender a cociña, non? Sí, eso era unha cousa, que é mellor encender a cociña. E dous. Claro, ainda que son croquetas doces, van ter que ir a tixola, non o pensar, eu. Claro. Valer fritir. Claro. Pero van a fritir sustituindo o pan polos cereales do desayuno. Cereais. Que van quedar super cruxientes e super ricos. Isa, tens que vir ver isto. Eu, Isa, na miña vida, vente pa aquí, vente. Ti vai te vindo, Isa. Na miña vida vire isto, eh? Pero, a verdad... Cando está o rapaz inspirado... Está inspirado. Está inspirado, mira. Bónitas quedan. Pótete para allá, pótete para allá. Esto vai quedar despois cruxentinho. Terteño unha pintaza. Bueno, a ver como saben. Eso vai ser outra, verdad? Que alguna vez viras facer? No, croquetas dulces nunca. Pótete para adiante, que te me botas para atrás. Que che justo ir para atrás. Non ves, están os trociños todos da cenoria. Da zanoria. Amigo, eh? Ui, que pasa. Vou facer cativas. Porque a mí gustan máis croquetas de bocado, pero poden ser do tamaño que se queira. Xa, xa. Claro, isto, por exemplo, pos cativos, non sei, isto, as rapazas, isto... Sí. Estas cousas teñen que gustar. A miña, eu, a pequena, sobre todo, come polos colores. Cando ve os colores, fai... Come polas cores, iso é como... Pavo, iso é como cando comes polos ollos, a túa come polos colores. Vamos, vente comigo, Isa. Vamos abrir isto que non sei que vi. Vale, que sí, que xa escoitei. Xa temos tarta. Canto tempo leva isto no forno? 40 minutos, máis ou menos. Que 40 minutos máis rápidos, eh? Ah, sí? A ver. Uau, que pintaza. Alá! Moreniño. Cuidado, non te queimes, eh? No, así non me queimo, eu que quero comer. Aí, é bonito, eh? Ven aquí, Isa. Ven aquí, ponte aquí.
Wow. Cheira iso. Uy, qué mira, rico. DJ a Galicia como cheira iso. Bueno, rico, rico. Xa casi se me falla boca. Verdad. Ay, Dios, bueno. Como me gusta, E agora teño aquí unha cremiña de queso coca e vou a adornar. Ten vale. Queixo crema, un pouco de azúcar moído, reladura de laranxa e un pouquiño de esencia de vainilla. Como nos vamos a poñer, eh? Eu que me fai falta a mí. Eu creo que acertaches que receita hoxe. Acertei. Sí, bueno, pero... Espero que sí. Pero chegou o momento no que te teño que volver mandar sentar. Pero vou pala. Bueno, un aplauso a Teresa da Estrada, que está connosco hoxe aquí. Xulio. Chamada telefónica. Hai xente que quere gañar 50 euros. A ver, hola, que tal? Boa tarde. Hola. Con quen falo? Con María. De Outes. De Outes? É que teño un listín telefónico de Outes, ves? Teño un listín telefónico de Outes. A ver, María, supoño que quererás 50 euros, claro. Hombre, xa. A quen llamar con dulce. Tens razón, eh? E hoxe estamos facendo doces aquí no programa, mira. A ver, por 50 euros, de que son, non sei se o saberás, as croquetas que está facendo Xulio? De zanahoria. Moi ben! 50 euros, clan para Outes. Moi ben! Aí está, gracias. María de Outes, sí, señoriña. Pois... Gracias, gracias. No, de nada, pero tens que vir un día ao programa. Ai, pero non teño coche. Escoita, pero nós temos taxis, só. Oh. Oh, pero te... mira que un taxi desde Outes cobra moi. Bueno, pero no, aquí hai carto, ó. Oh. A ser, bueno, a ser por carto. Nós, rica. Nós pola nosa audiencia o que sexe, eh? Bueno, bueno. Ir a Outes. Si fai falta, vamos a Múnich por ti, eh? Vale, Dios chupar. Veña, un bico gigantesco. Gracias por vernos. Gracias, ala. Chao. E ahora? E ahora, na, ahora xa notan ahora. Non te preocupes, a dirección e mandan xo billete. Vale, ese vale. Hombre quero eu. Non te preocupes que xa chejar, vale? Vale. Veña, un bico. Gracias. Chao, chao, chao. Chao. Ay, Xulio, repartindo cartos gracias a ti, eh? Gracias a mí. ¿Quién te iba a decir que íbamos a repartir cartos gracias a ti? ¿Quién me iba a decir que no me iba a tocar a mí? Ya, eso es verdad. Venga, acá andamos. Mira, ahora. Pues ando ya, estoy esperando a que queza de todo el aceite, vale. Porque empieza ahora a ferver. Correcto. A muxa a teño, e ahora, cando salgan as croquetas de ahí, voy a preparar un poquillo de azúcar con canela para pasarlas por aquí. Vale. Vale, claro, azúcar con canela, que le vamos utilizando xa algún vez no programa, que é unha solución moi boa para os hombre, postres. Hombre, moi, moi boa. Dalle doce, dalle aroma. Claro. Entón, entendo que o que vas facer é eso. Frítelas, despois pásalas fritoas, por aí. Vonas pasar pa un papel pa que secante absorbo. Primeiro, para que absorba a grasa, vale. E do papel, aí. E despois de aí, que vas facer co mousse? E despois vou facer unha vasiña cada mousse, e vai ir cada unha na súa base. Moi ben, eh? Saltou a noticia. Con cariño, eh? Saltou moito a noticia, no programa de hoxe. Porque temos dúas receitas completamente distintas. Por un lado temos a torta que está facendo Merche, torta de cenoura, que vai estar... para derreterte. E por outro lado temos unhas croquetas tamén. Doces. Que é increíble, eh? É increíble, croquetas doces. Mira ti, que sinxelo. Moi ben, é verdad. Sinxelo. E quedan bonitas. E quedan bonitas, e ainda van quedar máis bonitas. O que decías ti é que quedan incribles e entran polos ollos para os nenos. Claro. Polos cores. Eso é. Claro, polas cores. Porque mira que cor vai ter isto. Claro. Pois mira, ti queda aí fritindo, vou contar catro cousiñas a Galicia sobre a cenoria, vale? Que seguro que hai moita xente que non sabe que... A raíz desta planta fusiforme ten unha historia moi interesante. Polo visto, na antigüedade, cultivábase polas súas follas e sementes aromáticas. E a ninguén lle interesaba botarlle o dente, como fixen eu ao principio do programa. Sei que foi a partir do século I, do século I, hai un 2000 anos, polo menos, cando empezamos a comela en Grecia e Roma, que se saiba. E desde aquela... Claro, xa non paramos. Pero ollo, que o máis curioso ven agora. Esta raíz que tanto nos gusta non sempre foi de cor laranxa. Polo visto, hainas tamén amarelas, moradas... E conta a lenda que os holandeses, hai 400 anos, fixeron unha selección entre as cenorias máis laranxas de todas para lle facer unha festa ao seu rei, que é da casa dos Oranje. A graza é esta de que Oranje é laranxa en holandés, claro, así que cenorias laranxas para o rei. En fin, o caso é comelas como máis vos preste, que son boísimas. E non é porque o diga eu, que tamén é verdad. É cousa da Organización Mundial da Saúde, que destes temas sabe moitísimo. E se queredes festa, ide a Málaga. En Cuevas Bajas celebran a festa da zanahoria morá. No mes de Nadal, así que non queda nada, ide pedindo vacacións e cita e ide para aló. Que seguro que apetece e comedes moita cenoria e está boísima. Xulio, vas ben? Vou moi ben. Vas na llama? Vou a tope. Vas lanzado?
Mira, vamos a calciar una tandadilla de croquetas. Sí, porque... Sí, porque están... Mira. Vente, Merche, vente. Qué bonitas, están súper crujientes. E ti velas así e dis... Serán de xamón. Muy guapas. Serán de xamón, serán de cecina, de chopo. ¿De qué serán? Pues bueno, no, señoras y señores, son de cenoria. Mira, y ahora pasámoslas por azúcar. Va a parecer unos muñuelos, pero pero más crujientes. Van rebozadas de azúcar, canela. E de canela. ¿Ves? Pasámoslas así. Espera. Mira. Vamos a hacerle una pregunta a xente da casa, por 50 euros. Lee ahí. ¿Qué dous aromáticos leva a crema de queixo que fixo Merchi? ¿Qué dous aromáticos leva? Tenían que contestar canela e noz moscada. Entonces, si contestan canela e noz moscada, ¿qué pasa? Si contestan canela e noz moscada, levan 50 euros. Pues está, pues a chamaros da casa por 50 euros, veña. Vamos a emplatar. Vamos a emplatar, Ana. Bueno, xa teño preparado. Tipo cake así, un biscoito. Fixeche moita magia na tele, buche dicir. Que maravilla, fixe moita magia. Porque, sí. Foche capaz de meter, mentre o biscoito estaba no forno, as noces e as pasas. Dentro? Son maravillosos. Pero é o momento de que se levante a nosa convidada do día que veña, por favor, Isa, que vai ter que probar. E, mentre ven Isa, recordarvos que podedes repasar todas as receitas nas nosas redes sociais e na web da Televisión de Galicia. Están todas penduradas, así que entrade nas nosas redes sociais. Dadesle a seguir. Claro, sempre. Claro. Dadesle a seguir, e xa está, e aí tedes todas as receitas. Que Isa, pintaza, madre mía. Que? Uau. Que dís agora? Que ten unha pinta. Claro, é que é así. Como estará iso, buenísimo. E agora a ver se somos capaces de levar esta para cá. Vente por aquí. Ponte aquí. Póñeme aquí. Vas esperando, aí, e mentras tanto eu vou xuntar a Xulio para ver como emplata. Venga, Xulio, a ver iso. Xa estou. Que pintaza, eh? Este é un platado sencillo, pero que a mousse de queixo por riba. Fixádevos. Se fala o favor. Fixádevos. Mira, que facemos con isto, Xulio? Papalo, que vamos facer? Con isto o único que vamos facer é morrer de prazer hoxe. A crema arriba é a mousse de queixo, puxei un poquinho por baixo tamén para que nos sirva, para que non baile no prato as croquetas. E a ver... Pois é túa, leva para lá. Vamos para lá, a probar, a comer, non voltas co prato, veña. Bueno, é máis sencillo, máis humilde que o teu, eh? Esta fixo torta para todo o equipo. Ostras, pero... Pero o equipo agradece-o. O equipo agradece-o. A verdade é que temos pintaza, eh? Bueno, Isa. Tócame probar. Isa da Estrada. Chegou o momento de probar. Tens dúas receitas con cenoria completamente distintas, eso sí. Dúas doces. Por un lado a torta, por outro lado as croquetas, así que, cando queiras, vas probando as dúas. Vou probar. Claro, que nós imos repartir cartos. Outra vez. Home, mira, ves como cando digo cartos, a xente chama. Hombre, claro. É que é así. Home. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Dorinda, estás aí? Dorinda. Dorinda, cae 50 euros en xogo, Dorinda. Si non me dís hola, Dorinda, vas perder 50 euros. Hola, Dorinda. A unha, as dúas, Dorinda. As tres, Dorinda. Dorinda quedou sen 50 euros. Vaya por Dios. Hola. Vaya por Dios. Bueno, son cosas que pasan. Son cosas que pasan. É difícil, eh? Que? Isa, que? A ver, escoita, eu dixen ao principio do programa, vai haber un orgasmo culinario, e eu estou te vendo un pouco ahora mismo. Está super difícil. A ver, escoita, non quero que te desmalles aquí no programa. Non me vou a desmallar. Están os dous vos. Están buenísimos. Están os dous riquísimos. Non me digas. Están os dous riquísimos. Están os dous riquísimos. Están moi bons. Estaron os dous espectaculares. Espectaculares. Pero para Isa da Estrada, o gañador do A Volta co Prato, eh? Hoxe vai ser a tarta. Merchi! Merchi, a vencedora! A tradición! Se estuvera un poquinho máis fría... de Xulio! Estaría... Moitísimas grazas por vir. Pasáchelo ben? Si, moi ben. Si? Bueno, pois vémonos mañá hai máis. A Voltas co Prato hai máis. Quen anda aí? Quedan agora? Agora Galega. Chao. Hasta mañá. Se lle notaba máis o...